O Castelo da Pena está situado sobre unha atalaya natural a 747 metros de altitude que dominaba o Val da Limia. Conta cunha muralla exterior ovalada feita en cachotería de monumentais pezas de granito. No centro está a impoñente torre da homenaxe con máis de 20 metros de altura e 3 pisos no seu interior que están cubertos por bóvedas de canón. O proxecto Escavación, Consolidación e Acondicionamento do Castelo da Pena desenvolveuse entre novembro de 2021 e xullo de 2022, acadando uns notables resultados. A fase de escavación estendeuse durante 4 meses e permitiu sacar á luz toda unha serie de construcións que confirman que se trataba dun castelo de gran entidade. Entre a torre e a muralla exterior documentouse un complexo conxunto de estruturas que abranguen dende o século XV ata o XVIII. A fase de consolidación e restauración, de gran importancia, garantirá a conservación dos restos exhumados durante os próximos anos. A fase de acondicionamento e posta en valor permitiu habilitar o xacemento para o acceso do público, ofrecendo a información necesaria para que as persoas que o visiten poidan interpretar este importante elemento patrimonial, convertido nun referente cultural e turístico de primeira orde.